Hoxe imos a falar dos adverbios. Os adverbios son palabras que complementan os verbos, os adjetivos a outros adverbios Ou unha oración completa. Os adverbios expresan circunstancias que poden ser, de modo, que permiten especificar a forma en que unha acción ou un evento toma lugar. Por exemplo, nós fixemos ben os deberes. Ben sería un adverbio de modo. De lugar, que expresan unha localización ou unha dirección. Estou lonxe. E agora estou preto. De tempo, que indica un movimento que no que ocorre ou desenvolve unha acción. Martín, que se está facendo un pouco tarde. De cantidade, que indican a proporción ou a cantidade de algo. Uf, estou moi canso. Afirmación, que indica a afirmación, aceptación ou asentimiento. Claramente non me falta que a ti. De negación, que expresan un significado negativo. Xamais leería este libro. De dúbida, que indica a inseguridade de que algo suceda. Martín, a Pilar gostará llover? Quizáis. Ata logo! Ola, chamo Alicia. E eu Samuel. E eu, Joel. E hoxe imos falar sobre os adverbios. Un adverbio é un elemento gramatical que serve para expresar ou complementar un verbo, un adxetivo ou outro adverbio. Ademais, tamén nos dan información sobre as circunstancias e, polo xeral, teñen un significado léxico. Distínganse en varias categorías, como os adverbios de lugar. Por exemplo, en riba hai moitas cosas, como tamén el adverbio de tempo. Por exemplo, hoxe non podo ir á biblioteca. Como adverbios de modo. Fixo ben exercicio facilmente. Adverbios de cantidade. Por exemplo, hoxe comín bastante. Adverbios de afirmación. Por exemplo, sí que irei contigo. Adverbios de negación. Nunca máis quero ir a ese circo. Adverbios de dúbida. Quizáis poda ir á túa casa. Chao. Hola, soy Alejandro. Hola, soy Diana. Hola, soy Aroa. Hola, soy Loai. Hola a todos, hoxe vamos falar de un tema moi interesante na nosa lingua, os adverbios. Os adverbios son palabras que modifican ou complementan un verbo, un adxetivo ou incluso outro adverbio. Realmente teñen moito poder porque poden cambiar ou engadir significado a toda unha oración. E demais, tienen unha característica especial, son invariables, é dicir, non cambian segundo o xénero ou un número. Os adverbios de lugar responden a pregunta onde. Por exemplo, detrás, delante, aquí, allí, dentro, fora. Vou poner un exemplo. Loai camiñou detrás da silla. Os adverbios de tempo responden á pregunta cando. Por exemplo, hoxe, onte, mañá, sempre, cedo e tarde. Vou poner un exemplo. Lucía irá mañá ao médico. Aquí, mañá indica cando terá lugar a acción. Os adverbios de modo responden á pregunta como, por exemplo, ben, mal, claro, a modo, mellor. Vou poñer un exemplo. Diana camiñou rápido cara a biblioteca. Os adverbios de cantidade indican canto ou en que medida, por exemplo, moito, pouco ou bastante. Vou poner un exemplo. Alejandro leu bastante ese libro. Aquí bastante indica a cantidade de lectura realizada. Os adverbios de afirmación. Estes adverbios sirven para confirmar unha idea. Por exemplo, sí, claro, certo, seguramente. Un exemplo é, sí, ela leu ese libro.
Neste caso, sí confirma a información. Os adverbios de negación expresan unha idea negativa. Por exemplo, non, nunca, xamais e tampouco. Un exemplo, xamais leerei este libro. O adverbio xamais nega completamente a idea. E por último temos os adverbios de dúbida, que expresan incerteza. Por exemplo, quizás, seguramente, pode ser un exemplo. Quizás vai á festa. Aquí quizás deixa a idea no aire, sen confirmala. Que hoxe aprendemos sobre os 7 tipos de adverbios: lugar, tempo, modo e cantidade, afirmación, negación e dúbida. Cada un deles cumple unha función específica para enriquecer as nosas oracións. Agora é o vosso turno. Practicar e recoñecer as adverbios nas frases e creando exemplos propios. Seguro que vos sorprendedes cos útiles que son os adverbios na vida diaria. Gracias por acompañarnos nesta lección. Esperamos que aprendesedes moito. Non esquezades practicar. Hasta a próxima! Como vas aí? Ten 7 tipos principais de adverbios. Despois temos os de tempo. No, claro. Yo. Vou poñer un exemplo. Diana, camiño. Diana. Practicar, recoñecer. Aprendimos sobre 7 tipos de adverbios: lugar, tempo, modo, cantidade, afirmación e dúbida. E negación. Negación é mal. Se foi volar. Hola, soy Cristian. E eu sei molar. Os vamos a presentar os adverbios. Que son os adverbios? Os adverbios son palabras ou elementos gramaticais que serven para expresar ou complementar un verbo, un adxetivo ou outro adverbio. Exemplo, gústame moito, era moi grande, arribaron onte. Hai moitos tipos de adverbios. Por exemplo, de tempo. Malak, dime uns adverbios de tempo. Antes, agora, despois, hoxe, mañá, siña, logo, xa, tarde, cedo, sempre, a cotilla, nunca, e hai moitos máis. E logo de negación, non, nunca, xa máis, nin tampouco. Dime máis tipos. Bueno, hai de cantidade, máis, menos, moi, moito, case, bastante, abondo. Exemplos de frases de adverbios. Agora non podo, estou ocupada. Cal é o adverbio de Cristian? Agora é un adverbio de tempo. Ahora vou decir yo unha frase. Xaime nunca di a verdade. Cal é o adverbio? O adverbio ali é nunca. É un adverbio de negación e tamén pode ser de tempo. Esperemos que os haya valido para aprender. Adeus. Adeus. Hola, soy Iván. Voy a decir los adverbios de lugar y afirmación. Lugar, aquí, alí, enriba, embaixo, diante, detrás, dentro, fora, preto. La oración es: allí, alí atracaron a unha señora. Afirmación: sí, efectivamente, etc. Oración: sí, fui a la fiesta. Bueno, me voy, chao. Son Ander e vou dicir os adverbios de modo: ben, mal, mellor, peor, a modo, gratis, adrede, etc. E vou dicir unha oración: onte fixen o mellor examen da miña vida. Agora tócalle aos adverbios de dúbida: quizais, seica, a lo mellor, disque, etc. E vou dicir outra oración: mañá quizais chova. Bueno, adeus.
modo. Ben, mal, mellor ou peor. Indican como se desarrolla unha acción. De tempo, antes, agora, despois, onte, etc. Son os que indican cando ocurre algo. De lugar, aquí, ali, hai. Son os que indican onde está algo ou alguén. De cantidade, máis, menos, moi, moitos. Palabra que cambia a cualidade ou intensidade do adjetivo. De dúbida, quizáis, disque, tal vez. Son os que expresan probabilidade ou posibilidade. De negación, non, nunca, jamás. Sirven para negar cousas. De afirmación, sí, efectivamente, abofé. Adverbios que sirven para afirmar as cousas. E agora vamos a explicar algúns exemplos. De modo, o fixeches peor que a pedra. De tempo. Antes fun a baño. De lugar, aquí dentro fai calor. De cantidade. Buah, que nervios, nos va a dar las notas. Sacaches menos que a Ramón. De dúbida. Tal vez comerei na casa dos meus avós. Vale. De negación. Non quero ir ao colegio. Venga. De afirmación. Sí que fun á biblioteca o martes. Esperamos que vos gustase o vídeo. Chao. Hola, eu son Lucas. Eu son Lucas. Tenía que decir. E agora vamos a falar. E agora vamos a falar sobre os adverbios. De modo, o fixete... De modo. Hola, soy Jorge. Hola, soy Zaira. Y hoy vamos a hablar de los tipos como el adverbio de modo. Es bien, mal y regular. Son 3 tipos de adverbio de modo. Como decir, hoy estoy bien. Y aquí tenemos adverbios de negación. No, nunca y jamás. Jamás iré a tu casa. Otro tipo de adverbio de tiempo, como hoy, mañana y después. Puede decir, mañana iré a tu casa. Adverbios de lugar. Aquí, ahí, cerca. Mi casa está cerca de la tuya. Otro tipo de adverbio de duda, como quizás iré a la escuela. Y por último, adverbios de afirmación. Así, sí, siempre y efectivamente. Siempre saco buenas notas. Adiós. Mi nombre es Tiago Xavier Velasco Suárez, de sexto, y esta es mi explicación de los adverbios. Los adverbios sirven para modificar los verbos y algunos adjetivos. Hay muchas clases de adverbios. Os adverbios de tempo. Antes, agora, despois, antonte, onte, hoxe, mañá, asiña, logo, xa e tarde. Os adverbios de lugar. Aquí, alí, aí, enriba, embaixo, diante, detrás, dentro, fora e preto. Os adverbios de modo. Ben, mal, mellor, peor, a modo, gratis, adrede e todos os que rematan en den. Ola, agora tócame a min. Eu vou vos explicar os 4 tipos de adverbios restantes. Os de cantidade son os que expresan cantidade, como moi, moito, máis, menos, case, bastante e abondo. Un exemplo é: o neno é moito máis grande ca o can. E aquí hai 2 adverbios, moito e máis. Outro tipo son os de afirmación, como si, efectivamente e a voce. Un exemplo é: efectivamente, a nena faltou á festa. Aquí o
o adverbio é efectivamente. Outro tipo son os de negación, como non, nunca e xamais. Un exemplo é: Mauro nunca faltou a entrenar. Aquí o adverbio é nunca. E por último, os adverbios de dúbida, como quizais, seica e disque. Un exemplo é: quizais Juan chegue tarde. Aquí o adverbio é quizais. Isto é todo. Esperamos que aprenderades moito de nós. Chao.